todos e todas. Benvidos ao programa de televisión Os Concertos de Telecoviña. Hoxe temos a honra de poder contar nos nosos estudos o clase de quinto de Ceipas Covas Meaño, que nos van a interpretar unha peza da banda sonora da película Amélie. Con todos vos, la voz de Amélie! Gustouvos, porque a min encantoume. Ojalá que volvan outra vez ao noso querido programa. Ata a próxima.